tardaron en reaccionar. O Cerceda perdió buenas oportunidades, otro para. O empate chegou gracias a una genialidad de Manu Barreiro, que lle facía este golazo ao seu ex-equipo no minuto 55. Habilidad en una acción na que casi estaba para. O empate chegou gracias a una genialidad de Manu Barreiro, que lle facía este golazo ao seu ex-equipo no minuto. Siempre se busca a potencia. Nos seguintes minutos, o Pontevedra aproveitou o desconcerto visitante para adiantarse no marcador. Iago González situou 2-1 no marcador de Pasarón. Esta primera victoria, o equipo de Milo Abelleira. Os goles que chegaban no minuto 4, o de David Pérez, un golazo, gol fermoso logo dun pase de Manu Barreiro, a definición perfecta de Vaselina do veterano exxogador do Coruxo, 34 anos David Pérez, que se estrea como goleador no seu regreso ao Pontevedra, e no minuto 33, un gol que tamén foi fermoso, moi aplaudido, primeiro partido como titular do centrocampista, xove centrocampista de Burkina Faso, Umar Sidibe, 21 anos, primeiro partido como titular e primeiro gol do ex do Badalona. Non é a súa especialidade, pero a verdade agarrou un disparo extraordinario dende fora da área, un disparo cruzado que superou. Un Pontevedra que sufriu para adiantarse no marcador, aínda que dispuxo de algunha que outra oportunidade. Vimos esa anterior de David Pérez. E este que vai a rematar é Gonzalo. O balón queda rexeitado no punto de penalti e por aí aparece Richi González, o ex do Coruxo, para marcar o único gol do partido. Ese balón aí que quedou rexeitado en curto polo porteiro do Areas e que non desaproveitou Richi. Gol afortunado, un centro de Carlos Campo que acabou rematando cara a súa propia porta Álex. A verdade é que foi unha primeira metade bastante parella, que puido caer para calquera dos dous lados. Houve oportunidades do Ourense e oportunidades do Pontevedra. O Pontevedra que se foi ao vestiario con esa mínima vantaxe dun 0, pero xa na segunda metade, minuto 9, Manu Barreiro, que o intentara ata 3 veces con anterioridade. Segunda parte, e por fin chegou o gol de Manu Barreiro. Ese remate cruzado dentro da área. Letal home que hoxe actúa en punta no Pontevedra. Manu Barreiro que marca o segundo a prol do Pontevedra. O Pontevedra que se pon cunha vantaxe de 2-0, considerable vantaxe. Está de bastante parella que puido caer para calquera dos dous lados. Houve oportunidades do Ourense e oportunidades do Pontevedra. O Pontevedra que se foi ao vestiario con esa mínima vantaxe dun 0, pero xa na segunda metade, minuto 9, Manu Barreiro que o intentara ata 3 veces con anterioridade, a cuarta conseguiu marcar o 2-0, seu segundo tanto no campeonato, cun remate cruzado. A partir dai, como dicimos, expulsión de Claudio, Ourense quedou con 10, e no minuto 19 da segunda metade, Caco, que remataba un centro de Manu Barreiro no segundo intento, e así facía o definitivo 3-0. Con este resultado, sempre guiados por ese home, dorsal número 10, Manu Barreiro, balón para Richi, entra por velocidade, supera a Monín e bate por alto a Óscar Vilariño. Comezan a aparecer os xogadores, grandes xogadores que temo Pontevedra. Era lógico, hai un período de adaptación sempre a categoría, as primeiras xornadas son difíciles, os rivais que había fora de xogo. Madrid aumenta a súa vantaxe no encontro que está disputando ante o Español, 0-2, os dous goles de Higuaín. Como dous goles marcou Richi González e dúas asistencias de Manu Barreiro. Ian Pazoi, a xogada de Manu Barreiro que culmina Richi. Era o 0-2 e o 0-3 que marca cun disparo cruzado. Aí estaba o brazo de David Pérez de Sidibe. Unha entrada por sorpresa dun xogador que parte dende a defensa, como é Suso, o canteirán Suso, que acaba marcando por baixo.
a superioridade do Pontevedra, que, como dicimos, con tres victorias ponse a rebufo do Racing Vilalbés nese grupo coa Londras, co Cerceda e co Clube Deportivo Ourense. Ao final, o Negreira tivo algunha oportunidade. A ver... Vitoria do Pontevedra en Pasarón en cadea. 5 xornadas gañando Pontevedra en cadea vacía. Nova vitoria do Pontevedra en Pasarón en cadea. 5 xornadas gañando Pontevedra. Encadeaba 4 a Londras, perdeu aquí en Pasarón.